Bueno, a comarca do Ribeiro é un territorio apaixoante, non só desde o punto de vista patrimonial, patrimonio basado claramente na produción de viño nos últimos 1200 anos, porque vimos a topar monumentos vestixios desa época, senón tamén como recursos naturais. Hai que pensar que o Ribeiro está surcado por máis de 20 ríos e regatos. Iso danos unha idea da cantidad de vales, de gorxas e de outeiros que existen nesta comarca, imprescindible para entender a súa natureza vitivinícola e as súas condicións idóneas para a produción do viño. Ao longo de máis de 1200 anos construíuse moitísimo, tanto que en toda a comarca, se collemos mesmo parte da zona de montaña, podíamos atopar con 200 igrexas e un sinnúmero de prioratos, pero ademais ten a ventaxa e a particularidade do Ribeiro de dispor dunha amplia rede fluvial, como dixen, e duns recursos termais fundamentais e importantísimos para o vivir turístico da zona. Estamos a referir ás termas de Pexigueiro, xusto aquí á beira de Ribadavia, que son nestes momentos un dos recursos que está funcionando con maior afluencia de visitantes e turistas. Estamos referindo ás termas, ao balneario de Cortegada, tanto o antigo, que é un pequeno palacete nun espacio natural privilexiado, como o moderno, con todo tipo de servicios e avances. Por suposto, o balneario de Arnoia, o balneario de Layas e o de Verán, e tamén a beira tamén do Ribeiro, dentro do que é o Ribeiro vitivinícola, as Caldas de Partovia. Ribadavia é un conxunto histórico artístico declarado BIC no ano 1947 debido á súa riqueza patrimonial. Só dentro do conxunto histórico, a parte amurallada, o castelo, existen 8 igrexas, hai 2 conventos, hai diferentes recursos basados na nobreza laica, como o Pazo dos Bahamonde ou o Pazo dos Condes de Ribadavia, e logo unha serie de obras civiles, como as pontes, o propio castelo e a muralla, e tamén destaca polo bar xudeu. Todo isto está, digamos, complementado polo seu extrarradio, polas súas freguesías que están á beira de Ribadavia, como é Francelos, San Cristóbal, San Paio, que nos aportan tamén unha serie de elementos patrimoniais interesantísimos, como é o caso, por exemplo, por poñer un exemplo da igrexa prerrománica de San Xés de Francelos, ou das granxas, antigas granxas de Outeiro en Francelos, ou Priorato de Oseira en San Paio, ou a Coenga na propia San Paio, ou o que foi granxa dos franciscanos que estaban ubicados en Santiago de Compostela na parroquia de San Cristóbal. O Ribeiro, como comarca histórica vitivinícola, ten un gran futuro dentro do que é o enoturismo, debido ao seu gran patrimonio histórico-artístico. Estamos a falar dunha comarca que históricamente, dentro dos últimos 1000 anos na Península Ibérica, foi importantísima. Mesmo a nivel mundial, entre o século XII e o XVII e XVIII, foi un dos viños máis importantes e, por tanto, hai un gran patrimonio que podemos atopar no Ribeiro, vencellado directamente ao viño. Sin lugar a dudas, de Galicia é a zona con máis potencial e recursos basados no viño, históricamente falando, e dentro da Península Ibérica estará entre as 3 comarcas máis importantes. De feito, é a comarca con máis número de granxas históricas vitivinícolas de España, co cal temos un gran patrimonio, hai uns grandes viños e a oferta que empeza a haber agora nestes momentos no Ribeiro empeza a ser unha oferta moi interesante para todos os amantes do viño. Con respecto a outras denominacións de orixe, non só galegas, sino a nivel peninsular, ten unha particularidade. O Ribeiro fai viños plurivarietales, entonces na variedade está ao gusto. E o Ribeiro, ao dispoñer de máis de 20 vales e outeiros, os seus respectivos regatos e ríos, esa variedade, tanto a nivel físico e xeográfico como a nivel varietal. Hai que pensar que todas as variedades de uva de Galicia están no Ribeiro, danse ben no Ribeiro, nos seus diferentes microclimas, e esa é unha ventaxa que moi poucas zonas do mundo poden ter. Non me refiro só dentro de Galicia ou na península, como dixen antes, sino dentro do mundo hai moi poucas zonas que
que teñan esta vocación claramente vitivinícola con respecto a calquer variedade de uva que medra aquí. Esa é a gran ventaxa que ten o Ribeiro, esa é a gran riqueza e ademais ese é o patrimonio herdado que é imprescindible para poder camiñar cara ao futuro. Os colleiteiros que a principios do século XX vivían 30.000 familias do viño, hoxe en día non chegan a 80, estarán cerca dos 80. Co cal hai un baixón considerable deste tipo de actividade económica que permite vivir, a veces sobrevivir a moitas familias do Ribeiro. Por tanto, si vemos todo este baixón, podemos comprender como foi evolucionando o mundo. Eso non quere dicir que o futuro do Ribeiro este esencialmente nas grandes empresas, que teñen a súa particular actividade e son importantes tamén por Ribeiro, senón no desenvolvemento do concepto do colleiteiro, como, digamos, a esencia mesma do que foi o Ribeiro e do que pode ser no futuro. Pensemos noutras zonas vitivinícolas do mundo, sobre todo naquelas máis antigas, en Francia ou no norte de Italia, e veremos como esta figura é unha figura moi recoñecida, non é exactamente igual que o Ribeiro, pero é parecida, está ben sellada a familias e a tradición, e son os que tamén atesouran un pouquiño toda esa esencia do que son os viños plurivarietais e do aproveitamento das nosas variedades máis ancestrais. A comarca do Ribeiro, penso que nos próximos 5-10 anos debería de convertirse nun gran referente de enoturismo a nivel español. Os recursos naturais conxugados cos recursos patrimoniais e a produción de viños de excelente calidade vai facer que sexa unha comarca que dé un paso importante. É necesario unha serie de infraestructuras, é certo, é necesario que exista un poquinho máis de oferta, unha oferta enfocada hacia este tipo de turismo, e a partir de aí pois hai que esperar que o turismo que veña a visitar o Ribeiro que se convirta nun destino, por suposto, que ainda non é destino turístico, pero ese turismo que sexa un turismo que deixe uns importantes ingresos e que permita vivir a moitas familias da comarca. O cal eu auguro un gran futuro na medida en que estas infraestructuras e esta oferta se vaya consolidando nos próximos 5-10 anos.